Levo moitos anos tamén, sempre estiveron unidas, quere moito e están moi unidas sempre. Fita para min é unha amiga, unha compañeira, unha que lle podes sempre poder dicirme pasou isto ou aquelo, te aconseja, estamos sempre aí unha para outra. O consello que te digo, disfrutes moito, que vivas o día máis feliz da tua vida e que sigas sendo a persona que eres, que nunca cambies. Gracias. Hola María, ¿qué tal? Bueno, vamos a un cambio de look, ¿no? ¿Ves preparada? Sí. Hoxe toca cambio de look. Necesito cambio de look, sí, por lo menos de pelo. Quero sorprender sobre todo a Eduardo. Se me lloran a cousa aínda, xa me contarás. A ver como me van a poñer, porque o pelo non é moi grande, pero quero que me poñan un peinado que me quede, que eles vexa a xente. ¡Guau! Mira aquela. Vamos a facer un pequeno estudio do que é o teu color de piel, o que é o teu color de ollos, vale, para determinar un pouco o color que máis te favorecería. Hace mi corazón, pom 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 pom, hace tu corazón. Vamos a intentar neutralizar este tono anaranjado que traes, vamos a facer algunha mecha para darte algún punto de luz, vale? Vas a hacerlo igual. Está latiendo mi corazón, ay otra vez me vuelve a suceder, es que a mi chica la tengo que ver y viene con zapatos de pom. Bueno María, ahora hay que esperar, proceso de color, ¿vale? Y mamá, de la vida. Pero estás guapa como siempre. Bueno María, esas cejas tamén hai que facer algo con elas, non? Vale. Saberás como te cambia tamén a mirada. María deixas aconsellar ben, Non. Eu creo que sí. Mais que se deixara sacar as cejas, eso xa é un mito. Voy a traer el pelo suelto, voy a ser siempre como quiero, aunque me traigan de inocente. Bueno María, como te ves? Ben. ¿Cambiada? Sí. Yo creo que estás guapísima. Impresionante. A mí me encanta. 20 años menos. Sí, sí, moi joven. María estaba espectacular. De como entrou a como vai, 30 anos menos. O color de que fixo no pelo María sí que me gustou. E quedañe moi ben. Fixeron un cambio de tinte de pelo, unhas mechitas, unhas cegas. A ver que di Eduardo. Hoxe, armamos. Estás guapísima. De verdad que estás guapísima, joder, en serio. De verdad, sea con marcha que está moi distinta. E aparte está máis alegre, parece. Hasta lle fai máis alegre o peinado, ¿no? Xa che digo, quedei contentísimo, en serio. Espero do gran día de mañán que os amigos me acompañen, que me fajan un arroupadito como se fora unha manta recollida. Pásalo ben, disfrutar da festa. Que sea moi, moi, moi feliz. O mellor que se pueda pasar. Eu quero mirala guapa e feliz. Ese día, todos os días, pero ese día ainda máis. Es toda mi verdad. Por fin chegou o día da miña boda. Me levanteime así con algo de gripe e tal, estou un pouco al lado. Pero bueno, hai que aguantalo. É o meu día, non? Pois entonces hai que facer de tripas corazón. Non fixen nada. Levanteime, afeiteime e María foi a dar su retoque á peluquería. Eu aquí na casa de Sebe que me vai axudar a vestirme, non? Sei vestirme, pero que unha cousa así non a vistes todos os días tampouco. Has convertido en mi luz, mi manantial, y ya no puedo más que en ti pensar. Por fin chegou o día da miña boda, séntome contenta e feliz. Un moi pouquiño triste porque Eduardo ten un puño de gripe. Nos os nervios non nos temos moi alterados ni nada. Ningún outro malente, non ser que eu non, eu tranquilo. Porque é un día feliz, un día contento, un día noso pa nós, cos amigos, entonces, pois non hai nervios.
O que pasa é que teño un pequeniño problema, vou a vestir sola porque os horarios andamos cambiando por culpa de cousas que nos surgiron, pero dou feito perfectamente, únicamente que me aproximo un poquinho a cremallera e nada máis. Que tú eres mi adoración. Has atrapado mi corazón. Hoxe dormimos xuntos igual, porque non, salvamos tempo, non solo familiares, aparte co frío que tiña eu. Xa que dormir con ela sin frío, imagínate con frío. A nosa despedida romántica hasta ayer a noite foi o de sempre casi. Biquiño, buenas noches e arrímate a min. Nada máis, ven apretadiños aí. Una fortuna, ni un tesoro que pagar. Miro a Eduardo contento, pero un pouco acojonadito, Este está a punto de chorar, un pouquiño máis e xa lle caen as lágrimas. De momento non. Está emocionase rápido. Vamos a deixalo con máis tarde. Ahora non, ahora non. Ahora tienes que aguantalo. En serio. O meu consello é que tens que aprender a ganar e a perder, a veces. E non cabrarte nunca, deixar pasar os malos momentos, que sempre veñen despois os mellores. Sí. E así. Oxe, eu teño que dar as grazas por todo. Un gran amigo que eres. Non hai que dar nada. Moito, de verdad. Aquí estamos Todo o que estás facendo, se faga falta, estamos aquí. Llevas mi alma en tu bolsillo. Por eso pido que tú eres mi adoración. Guapísima, Estarse, vamos. Es que non che vai a conocer, Bueno, esperemos a que le dé unha sorpresa destas Ostras, si vai a... No se me vai a quedar sorpresa, non me vai a ser... No, porque eso es secreto de sumario, nadie sabe, Solo te pido lo que quieras entregar. Pois iban vir outras a axudarme, pero como andamos con cambio de horario, chegou a Macarena, a miña amiga, me vai axudar a vestirme. Fíxome moita ilusión que contara conmigo para que viniera a vestir. Está guapísima. El vestido muy bien, le queda genial y el color también. Lo que te deseo es que seas muy feliz y con alegría y con amor, sobre todo. Vale, gracias. Xa estou preparado. Ahora, a ver o que pasa. Se podía chegar ao final. Decir, xa estamos casados. Ala, pois ahora vamos a comer todos e depois a bailar e punto. E aí xa, entonces xa estou, eu xa vou estar máis. Bueno, ainda me queda o baile, que iso ainda me parece a mí que... Home, se podía falar con María, o que digo moitas veces, e non me canso de decirlo. A quero moito. E espero que non me falte nunca. Iso que sempre lle digo. Que estea sempre ao meu lado. Toma mi mano, te invito a soñar. Cierra los ojos, deja todo atrás. Olvida que un día te hicieron mal. Deja atrás toda esa soledad. Que aquí estoy yo. Te doy mi corazón. Estoy para ti. Ven a caminar junto a mí. Te doy mi corazón. Y si tengo una misión, es estar contigo. Estamos aquí reunidos para celebrar o amor en mayúsculas. Imos compartir a felicidade de dúas persoas fabulosas, María e Eduardo, que hoxe van a unirse en matrimonio. A continuación, imos celebrar un ritual que é coñecido como a cerimonia da area da unidade. Unha, represéntate a ti, María, todo o que aportas do teu ser, e a outra, Eduardo, represéntate a ti, e todo o que aportas tamén. E ao botalas no novo recipiente, representará o que sodes a partir de hoxe. Cada gran do tempo das vosas vidas. What if
Este recipiente é símbolo do que fostes, do que sodes e do que seredes. Ahora chega o momento da gran pregunta. Eduardo, promete seguir amando e respetando a María ata o fin dos seus días? Sí, prometo. María, promete seguir amando e respetando a Eduardo hasta o fin dos seus días? Sí, prometo. Podedes bicarvos. Non quería xa. Son mis pasos, estoy temblando, estoy temblando. Hoy sé que mi vida te esperaba, ya me ves, ya ves.